con outro tema, que é unha historia bastante graciosa, e sirve para bailar, se tedes sitio por aí, se queredes. Se me permitides, vou dedicar aos meus abuelos, que andan por aí, por atrás, por a paciencia, por a súa paciencia, por deixarnos sobre todo o local de ensayo, tanto para ensayar, para facer festiñas, unas caras